Ola, eu son Oriana López Castiñeira, a axente de Igualdade do Concello, e estou aquí para darvos a benvida ao segundo episodio de Falando sin cancela, o podcast sobre igualdade do Concello de San Sadurniño. Neste segundo episodio, que facemos con gallo deste 28 de xuño, Día do Orgullo LGTBIQ+, quixemos achegarnos á realidade deste colectivo dende dúas olladas moi distintas, pero sempre dende o respeto, dende a sensibilidade e dende as ganas de aprender e de aportar mutuamente. Para isto, conto hoxe con dúas invitadas moi especiais. Por unha banda está Regina Cinza. Hola, Regina. Hola, que tal? Veciña de San Sadurniño, do Outeiro, que é unha muller que naceu e que se criou na ditadura, pasou os anos da transición ata chegar ao día de hoxe, no que xa vimos nunha democracia, que puido ver desde fora, neste caso, como unha espectadora máis, a evolución nos dereitos que foi conseguindo o colectivo LGTBIQ+, ao longo destas décadas. E como cambiou tamén a súa aceptación social por parte do resto da sociedade. Por outra banda, temos a Patri Freire. Hola, Patri. Hola, que tal? Que é a nosa experta, aínda que naceu en 1995, cun contexto completamente distinto, pero que xa leva casi unha década adicándose ao activismo LGTBI, formando parte da asociación Alas a Coruña, como orgullosa muller bisexual, sendo unha gran referencia neste ámbito a nivel estatal no día de hoxe. Tamén colabora no grupo de políticas bisexuais coa Federación Española de Lesbianas, Gays, Trans, Bisexuais, Intersexuais e máis. Ademais disto, fai o seu traballo diario como educadora social nunha ONG e ademais tamén está a cursar a carreira de traballo social. E, bueno, como pode ser que todas estas letras LGTBI Q+, ou estas realidades tamén poidan seguir a soar un pouco alleas para algunha xente, imos comezar esta fala polo principio. Entón, Patri, cando falamos do colectivo LGTBI, moitas persoas aínda non teñen moi claro a que se refiren estas letras. De que estamos a falar exactamente? Vale, pois, en primeiro lugar, moitísimas gracias por invitarme hoxe. Para min é, un total orgullo estar aquí, nunca mellor dito. Así que vou vos comentar un pouquiño pois en que consisten estas siglas, vale? A L, pois evidentemente, é de mulleres lesbianas, a G de homes gays, a T de persoas trans, que poden ser tanto mulleres ou homes, ou incluso persoas non binarias, que non se identifican nin como mulleres nin como homes. A B de bisexuais, como a min, e aí de persoas intersexuais. E o plus, pois outras demais orientacións que non se definen con estas propias siglas, vale? Senón que están dentro de diversas orientacións ou disidencias, é dicir, que non encaixan no que é comúnmente establecido como heterosexualidade obligatoria, vale? Esa é como a idea xeral básica. Non sei se o tedes claro así. Podo meterme un pouquiño máis, se non, Sí. Pois sí, a min aclárame bastante, porque a verdade é que nunca me parara a determinar o que significaba cada letra do grupo, sí, efectivamente. Sí, a unión creo que está feita polo feito de que son persoas, todas elas, todas nós, que non encaixamos no que é o obrigatorio, que é a heterosexualidade, como dicía antes. O que é o preestablecido. Exactamente, o que é preestablecido, o que se supón que todos e todas somos desde que nacemos e que non existe outra posibilidade. Esa caixa na que nos meten. O que a xente dá por feito a ver unha persoa. Aí está, exactamente, sí. Pois eso é, as disidencias sexuais e de xénero. Vale. Claro, eu entendo que o preestablecido, como estamos a falar, adoita ser que ti cando ves a unha persoa, polo aspecto que ten, encádrala nun xénero, que é home ou muller, segundo o seu aspecto, e encádrala nunha sexualidade que, a non ser que o seu aspecto, ao mellor, pareceche o
o suficientemente alonxado da norma, sempre vas pensar que, por defecto, que é unha persoa heterosexual. Exactamente. Entón, o colectivo LGTBIQ+, está deseñado, por así decirlo, para todas esas persoas que rompen con estas normas, non? Exacto. O movemento LGTBI+, nace co obxectivo ese de visibilizar que outras realidades son posibles e que non solamente existe o comúnmente establecido, o que ti decías. Esa é a idea. Xuntarnos, por qué? Porque a pesar de que temos reivindicacións moi diferentes entre as siglas e que incluso dentro das propias siglas temos problemas entre nós, claro, porque é un colectivo moi amplo. É un colectivo moi amplo, somos unha gran parte da poboación, entonces é moi difícil pois ter os mesmos obxectivos, pelear sempre polo mismo, é complicadísimo, pero sí que é certo que o que temos en común, temos moitísimas máis cousas en común que as que nos diferenzan, entonces esa é a idea. Por exemplo, eu como muller bisexual, o que sempre digo é para que sexa visible e que se vexa gráficamente. A miña parella é un home, entonces, cando a mí actual, é dicir, mañá pode que sexa unha muller, pero a día de hoxe é un home, entonces, pola rúa se me ven con un home, ninguén vai pensar en nun primeiro momento. Que che poden gustar tamén as mulleres. Exactamente, ou esa parella é unha parella bisexual. En ningún momento. A min se me vai establecer, encadrar en unha parella heterosexual. Listo. Eso que xera? Pois, no caso das persoas bisexuais, pois unha invisibilidade, unha discriminación porque non, ao final non se nos ve nunca. Estamos constantemente invisibles. Non tanto en diferenza, en contraposición con homes gays ou mulleres lesbianas. Visiblemente é máis fácil identificar que unha muller é lesbiana porque vai ca súa parella que é muller, da má, e, bueno, se establece que é unha muller lesbiana. Claro, aí xorde pois o tema da bisexualidade que, ademais de romper ca norma da heterosexualidade, rompe un pouquiño ca norma do lesbianismo e das persoas, dos homes gays. Claro. Porque unha parella de mulleres lesbianas, unha parella de mulleres lesbianas pode ser unha parella de mulleres bisexuais. Claro, é que aí vache dicir que ao final, neste caso, as persoas bisexuais, a invisibilidade caevos polos dous lados. Se tes unha parella, se és unha muller e tes unha parella que é home, a xente vai pensar que eres heterosexual, e se tes unha parella que é do teu mesmo xénero, vai pensar que és homosexual, tanto lesbiana ou gay. Aí está, exactamente, esa é a clave. Ao final estamos invisibilizados ao 100%. Somos, de feito, a sigla que máis número de persoas somos, hai moitísimas máis persoas bisexuais que lesbianas, que gays, que trans, pero a pesares diso, somos a sigla máis invisibilizada. Claro. Si que é certo que fai uns anos as persoas trans tamén sufrían e siguen a sufrir unha discriminación e unha violencia moi forte, pero son máis visibles. Claro. Que iso a veces tamén xoga na súa claro, contra. pode ser positivo, pode ser negativo. A nós, as persoas bisexuais, unha das cousas que se nos achaca ou unha das cousas que por parte do colectivo non se entende ou que nos poden chegar a enfrontar é que temos a posibilidade de pasar desapercibidos e de que non temos por que sair do armario, como se soe dicir, que, bueno, é unha expresión así un pouco fea, pero sí, que non temos por que ser visibles, que para que estamos aí se nós, bueno, pois mira, Poderíades facer a vosa vida. Exactamente, se a ti che gustan os homes e as mulleres, pois máis fácil para ti seres mulleres salir con un home, elixes ti. Claro. E xa está, e así non vas ter ningún tipo de problema. Entón, claro, a día de hoxe, a pesares dos avances que hai, sí que é certo que, tanto por parte da sociedade como por parte do propio colectivo, as persoas bisexuais sí que estamos invisibilizadas aínda. E isto é o que reclamades de alguna maneira, visualización. Exactamente. A reivindicación principal das persoas bisexuais agora mesmo, a día de hoxe, é a visibilidade. Aínda, porque, claro, nós, a letra, a bisexualidade de por sí, incorporouse a nivel España ao activismo en 2007, que xa fai moitísimo tempo. E a pesares diso, pois ti falas ca xente e dis, bueno, LGTB, que é a B? E moitísima xente non se dá conta, claro. Non sabe nin o que é a B, é que non o sabe. Pero, bueno, por iso está ben así, como ir desgranando letriña por letriña, para que a xente se dea conta. É que é moi importante eso. Bueno, ti, Regina, cando comezaches a coñecer ao millor na túa vida que podían existir ou que existían as persoas LGTBI?
Bueno, na miña infancia, desde logo non. E cando eres xa un poquinho máis grande, na adolescencia e demais, que xa coñeces algún caso e algunha cousa, porque os ves porque o mellor os coñeces ou cho comunican, que a veces nin te enterabas, porque a xente non falaba disto, isto era un tabú, isto estaba perseguido. De feito, antes da miña época, eu recordo comentar a xente que lles parecía que eran ou que eran declarados. En Ferrol houve bastantes persecucións de xente coñecida por este tema, non? E entonces a xente non falaba, isto era un tema que non se comentaba para nada. Moita xente pensaba que era unha enfermedade, pensaba que isto non era unha cousa normal, se procuraba esconder para poder vivir tranquilos. Eu creo que esa era a situación, bueno, de pais que tiveran, eu coñezo algún caso de algún pai que sí que recoñeceu raramente, non? Porque non era fácil que os pais o aceptasen. Claro, é que tampouco sin información... Non era fácil. O contexto non era... Non era fácil. Tampouco sabías como afrontalo. Nada, pero algún, sí, de feito, algún coñezo que sí que o recoñeceu, e algún pai bastante ríxido e tal, que te sorprendía, non? Pero, bueno, que isto foi unha situación bastante escondida. Claro, que eu tamén imagino que na túa época, ao mellor se a xente se daba conta de algunha das realidades, pois sería ao mellor pois de homes gays ou de mulleres lesbianas. Homes gays, mulleres lesbianas falábase moitísimo menos, xa nin se falaba, isto non se falaba. Que seguramente tamén a sabía lóxicamente como é natureza, pero bueno, pero xa partes do contexto de que se era unha enfermidade ou se era un chamar a atención ou unha cousa diferente, non? Pois xa chocaba. Claro, eu vouche preguntar porque xa dicía homes gays ou como moito mulleres lesbianas, porque do resto das siglas daquela xa sí que nada diso. Bueno, isto xa é moito máis moderno, porque isto xa se empezou a falar moitísimo máis tarde tamén e non se coñecían as realidades. Sí, exactamente. Foi máis difícil, eu creo. De todos os xeitos, que a min sempre me gusta reivindicalo que Stonewall, que foi os disturbios nos que naceu con forza o movemento LGTBI en Estados Unidos, as persoas que estaban ali primeiras, que foron as que tiraron a pedra contra a policía, eran mulleres trans bisexuais. Fíxate ti. Sí, exactamente. Son dos colectivos dos que menos se sabe. Aí está, exactamente. E ao final, eu creo que tamén polo que ti comentabas, o contexto sempre foi favorable aos privilexios dos homes, entonces dentro deste contexto sempre sería moito máis doado que un home dera un paso máis Xa, sí, hasta dentro mismo do colectivo. Exactamente, que o dera unha muller, que xa de por sí, pois estábamos nunha situación moito máis complicada. Moito máis... Claro, exactamente. Efectivamente, a situación xeral xa era para as mulleres moi... Claro. De moita merma. Como para encima sair da norma. Sí. Bueno, Regina, ti falaches eso dos disturbios que podía haber nas cidades grandes, bueno, grandes, ahora xa non tanto, pero sí que tuvo a súa época, Ferrol. Pero tamén a min gustaríame saber, por exemplo, na realidade de Pátrica, ao final, aínda que levas anos vivindo en Ferrol, és de Miño, criácheste nunha parroquia rural, eu tiña a dúbida de como foi ser unha nena bisexual medrando no rural. Se ti pensas que foi igual, que podería ter sido igual nunha cidade, se te encontraches ao mellor falta de referentes por iso, ou non tuvo que ver? A ver, eu creo que evidentemente foi máis difícil que nunha cidade como a Coruña ou como Santiago incluso. Considero que non é que fose difícil de por sí, porque en ningún caso tuve a sorte, teño o privilexio de ter unha familia que foi sempre moi aberta, que sempre me apoiou, que sempre, claro, que sempre estuvo aí e que en ningún momento, ninguna palabra... non como outros compañeiros e compañeiras que sí que teñen situacións moi complicadas. Pero sí que é certo que cando eres pequena, pois bueno, hasta secundaria, que aí é cando empezan o tema de os mozos, as mozas, a ver, tal, hasta ese momento, pois é unha infancia igual exactamente a do resto. Sí que comenzaron as diferencias un pouquiño cando eu
fun estudiar xa a Miño, ao pobo de por sí, non? Aí sí que, bueno, coñecí máis xente, coñeces outras realidades, de todos os xeitos a realidade LGTBI estaba esquecida por completo, bueno, Miño é un pobo tamén pequeno, non ten moitos habitantes, e a pesar de que sí que recibimos unha educación, eu creo que a nivel social moi chula, e a nivel crítico moi chula, sí que esa realidade sempre estuvo como moi oculta. Sí que falamos de sexualidade este tipo de cousas, pero eu medrei como adolescente, empezou a nacer en min este sentimento de eu non encaixo aquí. Hai algo dentro de min que non está funcionando, pero non sei moi ben o que é. Por unha parte, síntome atraída por os meus compañeiros, por algún compañeiro, pero por outra, bueno, esta amizade que teño con esta persoa, pois, impórtame máis do que igual creo que debería. Entón, nesos momentos, pois, non tes referentes, non sabes o que pasa. Deixas pasar o tempo e dis, bueno, pois xa se verá a ver que pasa. Eu creo que lesbiana non son. Eu dicía como, eu creo que non, porque para min eso era claro, nese momento que non se coñecía a ninguén. Era como un alivio casi, non? Sí, exactamente, era un alivio puro e duro saber que sentía atracción por homes tamén. Atracción, bueno, dentro do que non, de unha rapaza de 14, 15 anos pode ter. Pero, bueno, cando sí que empecé a estudiar no bacharelato, en Pontedeume tamén, outro cambio, sí que coñecí máis persoas, un ambiente diferente, máis adulta, máis responsabilidade, quizá tamén moita máis potencia das redes sociais, que creo que me axudaron. A min axudaronme moitísimo dentro das cousas negativas que poidan ter e que teñen, creo que unha das cousas positivas é a visibilidade. Eu lín aos 18 anos por primeira vez o termo bisexual e eu fixen así. E respirei. Aquí sí, aquí sí que estou cómoda. Aquí sí que eu sempre na casa nunca me definín como persoa heterosexual. Como creo que ninguén chega un día a casa e di eu son heterosexual. É o que falamos antes, dase por suposto. Exactamente. En ningún momento fai falta, claro, dase por suposto. Pero eu sempre fun moi aberta no sentido de non utilizar o termo bisexual, porque tamén os meus abuelos son persoas maiores e tampouco teñen por que conocer todas estas siglas nen todo isto, pero si a realidade que era, pois a min pode gustarme calqueira persoa. Xa está, dame o mesmo que sexa unha muller ou que sexa un home. Eso sempre o entenderon. Así que eso é... Pois eso sí, moi positivo. Pero de todas maneiras, supoño que influiría algo o tema de legalizar un pouco todo este colectivo en que ano foi? Foi no 2008 ou... 2007, 2008... Foi Cerolo o que promoveu todo isto? Eu creo que é no 2007, igual, sí, bueno, cando chegou a legislarse sería un poquinho máis adiante, non? O matrimonio igualitario. O matrimonio, todo iso tuvo que, para min, eu creo que era unha páxina pasada e como un obstáculo salvado, non? De alguna maneira. Bueno, pois agora xa está isto legalizado, a xente ten que recoñecer e ten que dar por natural como é, sin máis trabas, nin máis xuicios, pero, bueno. Eu tamén quería preguntarche, Patricia, ti tamén, como no teu traballo, adoitas traballar ou traballaches pois con crianzas, con adolescentes, se ti pensas que, por exemplo, esta ausencia de referentes estáse paliando, teñen xa outra realidade os nenos, as nenas, e tamén quería preguntarche se agora mesmo tamén notas que estas diferencias entre urbano e rural estánse a borrar e se realmente a percepción que pode ter algunha xente de que ao mellor nas comunidades rurais hai moito máis peche, ao final é algo que seguimos pensando ou que é real. Sí. Pois, claro, co tema da rapazada eu creo que sí que é certo que están nun contexto moito máis positivo en moitos sentidos que o meu, porque eu, eso é o que vos comentaba, descoñecía por completo que esta realidade podía existir, entonces, partindo desa base, eu creo que xa é máis complicado, pero para eles que teñen referentes nas redes sociais
bos e malos, Claro. pero teñen referentes. Creo que pode ser máis positivo, e o que sí que me pasa é que cando chego a un centro escolar ou a un instituto, sobre todo, sí que coñecen estes termos, que me parece un avance xa, Claro, claro. exactamente. Non crees como algunha xente que este exceso de información pode confundilos, nin... porque é un tema do que se fala. Claro, a ver, eu creo que non, porque ti por moito que eu che diga eres lesbiana, Xa non. ti sabes o que eres, cada un sabemos quen somos e o que somos. A información nunca é mala, ao contrario, o que fai a información é poder. Por suposto. Sempre. Canto máis información temos, tanto das cousas boas como das cousas malas, nos permite poder tomar decisións máis sabias e máis responsables. Entonces, para min iso é a base. E do tema das diferencias entre agora mesmo pois rural e urbano e tal, eu creo que o tema das redes sociais axudou moito a que se diluíran moitísimo, porque agora o acceso dos nenos e nenas do rural e o acceso do urbano, sempre cas limitacións que poida ter a nivel geográfico por temas de internet e todo iso, que sabemos que pasa, por tema tamén de condicións económicas, claro, todo este tipo de cousas eu creo que axudou moito a que se diluíse. Pero sí que é certo que eu sí que vivín ese cambio de pasar do rural a pasar a vivir na universidade en A Coruña, e foi un cambio para min moi grande nese nivel, a apertura, o activismo que xa estaba na rúa implantado. Claro. Claro, Sí, ao final, ao mellor non ten tanto que ver co carácter das persoas, que sexa predeterminado ou non, senón que, por pura lógica, canta máis xente haiba nun sitio, máis diversidade vas a topar. Aí está, é que é iso. Eu sempre digo, fun fai anos para atrás, cando eu estaba na etapa universitaria e tal, sí que fun unha persoa moi visible. Isto é moi positivo moitas veces, pero tamén pode chegar a ser moi negativo, vale? Eu aparecín en prensa, coa entidade na que fun, en medios de comunicación. Claro, chegou un punto que se abrías o periódico e estabas aí, pois, moita xente da miña parroquia, que son 300 persoas, pois claro, algunha vaite ver. En ningún caso, eu teño que dicir así, en ningún caso chegou á casa ningún comentario negativo, ao revés, todo super, sempre moi positivo. Entón eu creo que, evidentemente, falar sempre van a falar, porque ti cando te expós e cando te visibilizas, asumes tamén unha responsabilidade co que fas. Eu creo que puiden, de feito cometo moitos errores a nivel activista e tal, pero eu creo que pode ser moi positivo para os que veñen detrás e para min eso é o máis importante. E ademais agora, con xestos como o teu, cada vez tamén as crianzas que veñen detrás, os adolescentes, van ter pois iso máis referentes de mulleres rurais, diversas, e bueno, está moi ben. Para min o sentimento de finalizar un obradoiro e que se chegue a unha rapaza, un rapaz e que che diga necesitaba escoitar isto, necesitaba escoitar que isto existe, que non estou facendo nada mal, nin que me pasa nada mal, e que é tan importante ter eso, nada, simplemente coñecer realidades. Sí, que é o que ti dis, que ao final tamén do que falábamos un pouquiño antes, que dentro do colectivo hai realidades tamén moi diversas dentro do propio colectivo. Entón, claro, eu non sei se pensas ou se ti ves dentro da túa realidade que as mulleres do colectivo sufren unha discriminación específica, se dentro do propio colectivo tamén hai discriminación dunhas partes a outras. Como ves ti a realidade dentro do colectivo como muller bisexual? Claro, pois eu creo que era un pouco o que dicía Regina antes. As mulleres sempre estuvemos como varios pasos por detrás a nivel de privilexios, a nivel de visibilización, a nivel de absolutamente todos os ámbitos, económico, claro, aí está. Entón, sí que avanzamos en igualdade, por suposto. Que alcanzamos a igualdade real? En ningún caso. Entón, eu creo que eso se traslada pois en todos os ámbitos, tamén no noso colectivo as mulleres sempre vamos por detrás. A representación xeral do colectivo sempre é unha parella de homes gays, non?
Ao menos é a imaxe que eu teño. Bueno, ahora vese tamén bastante parellas de lesbianas e Sí, tal. pouquiño a pouco vaise. Eu creo que sí. Pero sí que é certo que a primeira imaxe que ven á mente ou tal é unha parella de homes. E ao final os que están representando o propio movimento en entidades LGTBI xeralmente son moito máis os homes que as mulleres. E, ademais, eu creo que a realidade fora do colectivo tamén se interrelaciona coa realidade dentro, entón, normalmente, a día de hoxe seguen a ser os homes os que tamén teñen, pois, iso, máis cota de poder, máis cartos, entonces supoño que será moito máis fácil dentro do colectivo que os homes gays faigan valer as súas ideas porque teñen máis influencia. Supoño que será unha cousa así. Sí, eu creo que vai un pouquiño nesa liña, sin lugar a dúbidas, sí. E despois, co tema da discriminación dentro do colectivo, era un pouco o que vos comentaba cando empezamos. Existe, por suposto, é algo innegable, é o que comentabas ti, Oriana. Sí que somos un colectivo moi diverso, moi amplo. Entonces, cada persoa ten a súa historia, cada persoa vive a súa sexualidade dunha maneira, porque non hai sexualidades iguales, nin aínda que sexamos todos heterosexuales, ninguén vive a súa sexualidade dunha mesma maneira, dun mesmo xeito. Entonces, sempre hai diferenzas. Sí que é certo que volcámonos moito no seu momento, como comentabas, Regina, co tema do matrimonio igualitario. Eu creo que fomos todos a unha e todas a unha para conseguir eso. Creo que naceu un pouco bueno, falo de nós, pero eu non estaba ali, e falo de activistas que estaban no meu sitio. Eu penso que tamén a nivel do que veu a sociedade, neste caso falo dende a miña perspectiva, como parte da sociedade que está fora do colectivo, é que eu penso que tamén vímolo como un momento de moita unión dentro do colectivo, non? Pois sí, por suposto. Como que sí que estaban todos a unha, non vimos ningunha disidencia como o mellor se pode ver entre outros temas, outros debates. Vimos que foi un momento de moita unión. Exactamente, eu creo que era un momento moi importante no que todos e todas debíamos estar aí, porque se estaba recoñecendo pois o que ti dicías, que non pasaba nada, porque exactamente, era un dereito que tiña que ser recoñecido, porque era unha realidade social, e ao final os que creamos as realidades sociais somos todos e todas nós, entonces pois temos que obter os mesmos dereitos e a mesma igualdade de dereitos con respecto ao resto. Que pasa? Que eu creo que o matrimonio igualitario foi un paso adiante pois increíble, tanto a nivel España como a nivel internacional. Fomos un dos países exactamente pioneiros neste tema, pero eu creo que chegamos aí e como que, o que ti dicías, xa se conseguiu todo, todos nos relaxamos, aí, claro, quedou un pouco, hai moitísimas máis cousas que nos atravesan que non solamente sexan pois a unión, que tamén é importante, por suposto, pero hai outras cousas. Agora mesmo por, bueno, fai anos, os delitos de odio maioritarios en España pois se dan por temas de diversidade afectivo, sexual e de xénero. Entón, aí vemos que non solamente é o tema de recoñecemento de dereito de unión, senón tamén recoñecemento da nosa dignidade. Así de claro. Eu creo que é liberdade de ser e de existir e de estar na rúa como está. Eu penso que ao mellor foi un dereito relativamente fácil de, bueno, como de aceptar polo resto da sociedade, digo relativamente, porque... Eu creo que non foi tan fácil. Claro, ao mellor vémolo máis fácil do que foi xa a anos vista. E nós que cando... Que xa levabades moito... Claro, eu creo que... Non, nós, me refiro a ti máis eu, na nosa idade. Eu creo que eu xa o tiña totalmente naturalizado. É que así... Estes noutra época xa, aí está. De vivir aí creo que podes falarte un pouquiño máis do que significou ese... Eu tamén che quería preguntar a ti, Regina, xa non só por isto en concreto, senón se ti crees que antes, e agora tamén, se credes as dúas, pero se crees que na sociedade en xeral, fora do colectivo, hai máis aceptación, ou ti crees que hai máis aceptación social por unhas partes do colectivo que por outras? Se hai, ao mellor, partes do colectivo, persoas dentro do colectivo
cuxas realidades a xente lle sexan máis complicadas de entender ou que se aceptan menos. Eso seguramente que lle explica máis, Patri, porque sí, eu desde fora parece que hai colectivos como o tema trans que aínda están moi atrás, que aínda non puideron avanzar nin conseguir moitos dereitos que estaban reclamando. A mí parecíame que coa legislación, o sea, con que se legalice un matrimonio homosexual e se naturalice, que isto xa está, pois que teria que estar a cousa como máis avanzada en xeral, pero despois estás escoitando no Parlamento o colectivo trans e todos estos que teñen que seguir aí pelexando moi duro para conseguir pequenos pasiños, claro. Eu penso que non, que aínda isto foi como un avance como moi rápido, como non é forzado, porque non é forzado, pero como se fora forzado para o resto da sociedade, que fora así unha cousa de aceptar como moi de repente, sin habelo masticado, quizá máis, non o sei, é a miña maneira de pensar. Pode ser que sí, pode ser que non viu da man dunha liña pedagóxica, eu creo. Efectivamente, Foi, ese é o punto. implantamos Isto isto é. e a ver que pasa. Isto E xa está, facemos eso e xa está. Eu creo que falta moitísima educación a ese nivel na sociedade xeral e visibilización tamén pola nosa parte, que sempre nos sesgamos, porque ao final onde participamos son espazos xa nosos. Xa. Ser visible na rúa é complicado, pero é necesario tamén. Falar en espacios máis abertos, con un público máis xeral. Que é entendible que sea difícil. Claro, tamén, xa non solamente con rapaces e rapazas, que evidentemente é necesario porque están nun momento de aprendizaxe. Exactamente, pero eu creo que tamén nos faltou a parte de falar ca población xeral. Sí. A población adulta, a población maior. Sí. Nos falta moitísima educación aí, porque como que partimos da base de, bueno, vamos a educar as crianzas para que as crianzas xa sexan... Xa non teñan estos conceptos... Que por suposto é necesario, sí. Pero nos esquecemos moitísimo de que hai moitísima xente de 40 para arriba que siguen existindo, que siguen pensando e que teñen o mesmo dereito tamén a coñecer outras realidades e a aprender delas. Eu creo que eso nos quedamos... Exactamente. Eu creo que aí nos quedamos un pouquiño atrás como crítica e que sempre ao final estamos... Eu creo que falamos moito, eso está claro, pero falamos moi científicamente. Xa. Eso tamén é un erro de cara a xente, porque eu se veño aquí e empezo a falar de termos dos que non temos nin idea, eu podo quedar moi guai. Sí, pero a xente dirá, pois sabe moito do que fala, pero en realidade o obxectivo ten que ser pedagóxico, educar... Sí, e despertar a curiosidade tamén. Aí está, o interese, exactamente, non é tanto... E nos esquecemos moito de eso, de falar a un público xeral con vocablos populares, que é o que temos que facer. E despois hai outra cousa que estamos vivindo, que falábamos hai un pouquiño, que esta sociedade na que estamos, o tema do respeto leva fatal, é unha cousa que non se debe de ensinar moito no colexo, non sei eu, porque os comentarios e a falta de respeto é algo que está aí na rúa, e entonces o respeto é moi importante fomentalo, tanto para isto como para calquer ámbito, pero en isto moito máis. É que eu penso que a xente, e aí falamos da pedagogía, a xente entende moi ben o respeto cara a este colectivo de decir, bueno, eu respeto o que cada un faja dentro da súa casa, a mí non me interesa, ni me importa, e tal. Iso a xente levou ben. Pero no momento en que a xente non entende que formar parte do colectivo non só é referente á túa sexualidade ou con quen estás ou con quen é a túa parella, senón ao que ti és e a maneira de expresarte en todos os aspectos da túa vida, pois falando no traballo de quen é a túa parella ou recollendo as túas crianzas no cole, cando se empeza a ver no día a día é cando algunha xente lle rechina, que é normal, porque se hai que facer, quero dicir, isto non pode ser dun día para outro, é como falamos. Pero sí que eu vexo que aí aínda queda moito por facer. Que sí que é certo tamén, por outra banda, introducindo tamén outro tema un pouquiño, eu penso que é evidente que sí que nestas últimas décadas
se avanzou moito na aceptación do colectivo, non? Falábamos, pois iso, das décadas que lle tocou vivir a Regina durante a súa xuventude, e, bueno, este avance, a ver, é evidente, aínda con todas as trabas que siga habendo. Pero falábamos antes tamén, vos credes, ambas as dúas, que os cambios na legislación foron os que foron facendo que a xente fose máis respetuosa pouco a pouco, ou máis ben ao revés? Que a xente era cada vez máis aberta a estes cambios sociais, ao final tuvéronse que impoñer en leis. Unha pregunta moi difícil. É moi difícil. E ao mellor non ten unha interesante. Eu creo que non ten unha resposta pechada. Creo que se entrelazan moito ambas as dúas cousas. Creo que o traballo de anteriores activistas que estuveron nas rúas e foron visibles e puxeron o seu corpo e a súa vida por diante do colectivo fixo que a xente pois tamén vise esa realidade, se sentise pois cómoda con ela, aberta a ela e que a tratase con total naturalidade. Moita xente, xa sabemos que hai outra que é máis complicado, pero sí que é certo que en termos xerais eso axuda. E o tema da legislación, evidentemente, parte en moitos casos dos movementos sociais, como foi este caso Pedro Cerolo, un gran activista do movemento, foi o que Pedro Cerolo, Carla Antonelli, que sigue a ser agora. Exactamente, foron os que tiveron máis forza aquí en España, e foi un movemento social formado pola sociedade o que tirou desta legislación. Porque eu tamén vou tirar o meu graviño de arena por todas as persoas de fora do colectivo que tamén estuveron aí acompañando. O sea, está moi ben. Quero dicir, ao final, o protagonismo é de quen é, e ten que falar quen fala, pero sí que é certo que eu penso que a sociedade é como no tema da igualdade de xénero, non? Ao final, non nos podemos pechar en banda e querer tirar a mitad da sociedade sin o apoio da outra. Ao final é moi importante que todos vayamos na mesma dirección. Por suposto, eso é evidente, sí. Claro. E iso, bueno, xa falaches un pouquiño, pero queríache preguntar como de determinante pensabas ti que foi o papel do activismo pois nestes avances sociais e legislativos, como empezaches ti tamén un pouquiño no activismo, e que pensas ti, en xeral, que é o papel que aporta o activismo en que a sociedade pode avanzar, non? Un pouquiño iso, ti que pensas que papel pode ter animar, ou a mellor a xente un pouco a que entre no activismo ou na... A ver, eu creo que o activismo non é algo que ti decidas un día ser activista. Creo que é algo que vas facendo pouquiño a pouco e que vas entrando. Eu, por exemplo, foi na propia universidade, pois unha amiga comentoume está esta asociación aquí en A Coruña, por que nos achegamos un día, tomamos ali unha caña e vemos a ver que fan. E foi así, fun ali, tomei unha caña, escoitei o que facían e volvín, porque gustoume o que estaban facendo. Creo que te vas involucrando un pouquiño, pouco a pouco, ata que ao final ves que estás ata arriba e que xa non hai maneira de salir, porque o activismo é moi positivo. Eu creo que sempre o comparamos todos, que é como unha droga cando entras, tira moito de ti, é moi adictiva, pola parte boa, que che dá moitos momentos de felicidade, pero tamén pola parte mala que pois recibes moitísimas máis críticas, que eu na miña casa non tiña por que recibir, eso é así. Pero sí que é certo que a miña frase que máis me gusta do activismo e a que digo sempre é que para min o activismo doume máis do que me quitou, sempre. E claro, para min, que son educadora social, que considero que a educación é a arma máis poderosa para mudar o mundo, pois loitar e educar. Entonces, para min a educación é o camiño, é o máis importante. E non fai falta ser experto e experta en absolutamente nada, con querer eso, acompañar, con ser respetuoso, con querer facer visible a outra persoa, escoitar. Moitas veces simplemente é escoitar. Escoitar sin xulgar. Escoitar sin xulgar, exactamente. Que era, bueno, estuvemos un pouquiño antes de facer a grabación deste podcast, Regina máis eu dándolle voltas a como podíamos facer, bueno, pois este faladoiro. E unha cousa da que falábamos era precisamente esa, que moitas veces a xente que está fora do colectivo
non sabemos ao mellor que cousas podemos facer ou como podemos axudar a poder avanzar todos xuntos neste tema, non? A avanzar cara á integración, cara ao respecto das persoas LGTBI. E gustaríanos, xa para rematar, que ao mellor nos poideras dar uns pequenos consellos ou uns pequenos pasiños da xente que temos curiosidade por querer que a sociedade avance todos en común. Moitas veces non sabemos como empezar, pois que cousiñas poderíamos ir facendo. Que responsabilidade. Vale, eu creo que espazos como este son os espazos que permiten chegar á xente. Entón, ter este tipo de espazos para poder conversar con total naturalidade, falar destes temas que están na rúa e que son tan importantes, é o primeiro paso. Ter eses espazos e poder compartilos. E despois participar tamén en accións grupais, non? Sí que é certo que nos concellos máis pequenos facedes actividades moi chulas, moito máis pequeniñas, a menor alcance, porque, pois, evidentemente, a realidade é a que é. Pero sí que é certo que temos que xuntarnos tamén nas cidades grandes onde somos máis visibles, pois o que se fai moitísimas veces. Agruparnos na concentración que vai haber, tal día, pois tal. Non fai falta que as persoas que asistan pertenzcan ao movimento LGTBI. Claro. Temos que estar ali porque con iso amosamos, igual que na manifestación do día 8M, na manifestación do 25N, o que facemos é apoiar esa causa. O sea, por exemplo, ahora nas manis que se veñen do orgullo podemos ir calquera persoa, independentemente. Eso era o que iba a dicir. Non nos ven raros. Non, para nada, exactamente. Somos ben acollidas. Exactamente, a clave é esa. O 28 de xuño, creo que a máis próxima que temos aquí en Ferrol, vai ser ás 8 da tarde, así que estades todos e todas convidados a participar e estar ali, pois eso, apoiando o movimento. E despois, nada, moitísimas gracias por estes espazos, porque é iso, sobre todo en concellos rurais, que tamén fai falta falar destes temas e que a veces non chega, mover este tipo de accións para min é superimportante. Así que, moitísimas gracias ás dúas por acollerme tamén. Pois grazas a ti, grazas a ti e grazas a Regina por poder ver estas dúas olladas tan distintas pero tan complementarias que penso que fai moita falta podernos retroalimentar entre todos e ir aprendendo das realidades de cada un. Así que nada, para finalizar, pois darvos moitísimas gracias ás dúas. Gracias a ti. A ti. Por organizar isto. Exactamente.